Moi boa noite, que tal? Vai por diante o noso agradecemento unha semana máis por sintonizardes a traverso da rede este espazo que dedicamos ao noso deporte, o rugby, e o rugby galego, no que temos varios temas hoxe que abordar. Primeiro que nada, a xeito case de primeiras novas, apuntaron a luctuosa, hoxe solidarizámonos coa familia do Gra depois da perda de Hernán, un rapaz que de feito xa había uns anos que non xogaba rugby, viña da súa canteira por unha longa enfermidade que lamentablemente esta semana lle custaba a vida. Por tanto, aqueles que tivemos a fortuna de coñecer a Hernán Romero, as nosas condolencias para a familia que tamén coñecimos, evidentemente a toda a familia do rugby do Crat. Unha luctuosa nova que pola contra nos leva unha boa nova como foi esta mesma fin de semana a través do Crat, esa concentración de nenos e nenas, nas que xuntaba máis de 200 nenos e nenas, que poderon probar as habilidades, as destrezas co balón ovalado, cos seus compañeros, co deporte, en definitiva, por riba do carácter competitivo que temos a partir xa das ligas, sobre todo sub-14 iniciación, e sub-16 e sub-18, que son ese paso previo a competir xa a nivel absoluto. Entraventres, tamén, desexar boa viaxe a xente de Vigo, que se vai mañá para Nova Zelandia, van a estar ali 3 meses, son 20.000 kilómetros que van separar deste rugby que aquí practicamos, o rugby que presupoñemos ali se practica e lles virá, por tanto, moi ben para traernos unha experiencia da que toda a xente o rugby esperamos beber e aprender. Ali se vai Marcos Muñiz, ali se vai Maguna, ali se vai Urburo, ali se vai Abadía, e ali se vai de Cabo, Carlos de Cabo. Unha oportunidade que compartirán, creo de máis recordar, co propio Nor, con Nor Maswell, que é un pouco o seu anfitrión para esta viaxe, e que onte, de feito, plasmaban coa recepción no propio Concello de Vigo, co alcalde de Vigo, que facía enésima promesa, campo de rugby para Vigo, campo de base artificial. Digo enésima promesa porque non é a primeira vez que se promete, oxalá que desta vez vaya en serio para Vigo, para calquera localidade un campo propio para a práctica do rugby. En esta fin de semana tivemos moito rugby, tivemos a resolución final das ligas, e digo das ligas, porque na primeira quedaba o partido definitivo para ver quen era o campeón, felicitacións evidentemente a Ourense, pero no que era a confluencia entre primeira e segunda, o que era ese choque final entre o equipo que se xogaba a permanecer primeira e o que xogaba a acceder de segunda a primeira, tivemos tamén o partido entre Fendetestas e Corete e Lalín a volta, que non deu lugar a absolutamente máis ecuacións. Ten unha vantaxe de 15 puntos Lalín e agora gañou máis contundentemente ainda por 0-35. Aproveitamos, por tanto, para falar cos compañeros de Lalín, cos que este ano tivéramos ocasións previas nas que querer comentar un pouco sobre este equipo, sobre este clube, sobre as diferentes categorías, e hoxe, aproveitando que temos que felicitalos, que se quedan en primeira, connosco están Pantera e Agus para falar do Lalín. Bebidos, grazas por vir. Gracias a ti. Pois empezamos, Agus, o primeiro, máis inmediante, respirades tranquilos, mantedes a primeira, volvíades a primeira, sabíades que ia ser difícil manterse, hubo que pelexalo ata o último momento con este playoff. Sí, a verdade é que, a ver, somos un equipo, como digo, nestes últimos anos en constante renovación, porque nós sí que tiramos do equipo ese sub-18 que temos, cada ano subenche dous, tres rapaces. Os rapaces sí que notan moitísimo cambio cando chegan arriba, aínda que parece que non, o nivel notan un montón. Bueno, sabíamos que iba a ser complicado, pero bueno, apareceu Panteira e Pablo a principio de temporada, que tamén botaron unha man, e ao final con problemas, pero conseguimos manternos. Porque xogabades, de novo, Pantera nunha categoría na que hai moito nivel, na que facía falta sobre todo iso, veteranía. Por riba de que teas máis ou menos calidade uns cos outros, que non se discute, hai que saber afrontar determinados partidos, e creo que se notou na vosa segunda volta, sobre todo. Sí, na segunda volta, pois, a verdad, bueno, empezamos a liga empezamos moi difícil, pois, un poquinho polo que di Agus. Éramos un equipo bastante novo, que acababa de subir de segunda, non? O ano anterior estuvamos en segunda, e este ano, pois, a mitad do equipo eran casi chavales de 21 anos para baixo. E costoulles moito arrancar, baixamos partidos, recordo partidos como os de Pontevedra, o de Villagarcía lá, que baixábamos os brazos moi pronto, non? Metíanos un ensayo, por casi todos os partidos, de feito, casi todos os partidos empezábamos ganando. Enseguida que nos metían un ensayo, baixábamos os brazos. Recordo o partido aquí en Lugo, mismamente, que no minuto 30 da primeira parte íbamos ganando 17-5. E acabamos o partido perdendo 50-17. Porque meteron un ensayo e a xente baixaba moi fácil os brazos, non? Era un poquinho de falta de experiencia, un poquinho de ganas, entonces costounos moito arrancar este ano. En Navidades, pois, tuvemos unha reunión todos os xogadores cos adestradores, tanto con Santi
Santi Castro, Vilí e Santi Amorín. Fixamos un poquinho de piña, puxamos un poquinho máis de voluntad aos xogadores, tratamos de darlle un empuxe a esta xente nova que non estaba moi comprometida, e parece que a partir de aí pois, empezamos a mellorar un poquinho máis, pero foi máis por actitud que realmente por xogo, non? Que a xente comprometeuse un poquinho máis. Era un salto importante, pasar desa segunda, eu sigo pensando que menos competitiva, afrontarse na primeira equipos con estranxeiros, con grande nivel, con xente que ven de xogar en División do Honor B. Supoño que ese salto necesita un período de adaptación, incluso unha vez empezada a Liga, dai esa diferencia da primeira a segunda volta. Sí, a ver, moitas veces o que falamos de que incluso as ligas que se fan curtas, que despois vemos que os equipos todos pasamos por apuros porque chegamos aos partidos indo 16, 15, 17 persoas, pero realmente sí que se fai curta porque cando realmente empezas a rodar a manter xa a coller un esquema de xogo, a realmente coñecerte un pouco con toda esa xente nova que aparece, realmente xa estás metido nos playoffs. Xa, se non fixeches os deberes antes, pois xa te quedas un pouco rezagado, que viñámoslo falando un pouco David e máis eu de camiño, que o que lle pasou a Vilagarcía este ano. Eu creo personalmente que Vilagarcía este ano, se chega a durar 2 partidos máis a Liga, íbase meter en apuros, porque realmente sí que chegaron a final de temporada moi escasos de xente. Chegaban a nós, viñéronos creo que con 14 persoas ou 15 persoas, moi xustos, e o fin de semana seguinte creo que tamén tuveron un montón de apuros. Entón, é eso, hai esa falta de partidos, pero tamén sí que é certo que distí que con respecto á Liga de Abaixo sí que o nivel hai 2 equipos que ao millor sí que podrían estar aí, pero eu creo que o resto dos equipos, se se teñen que enfrontar a calquera dos equipos de arriba, iban a pasar mal. De calquera xeito, eu creo que a reflexión que facía ahora Agus eu a teño feito, no caso de Villagarcía en concreto, creo que hai máis casos cada ano na Liga, é unha Liga curta, é certo, son poucos partidos, pero iso tamén un é consciente, e entonces cando afronta a Liga, cando plantexas a Liga, sobre todo creo que miden moi ben que partidos son claves, onde se xogan as castañas, porque un erro con tan poucos partidos non dá marxe de maniobra, é dicir, que podes condear por un mal partido. Que cabe duda, non? Eso é así, a verdade que é así. O que pasa que, bueno, a Liga é curta porque, bueno, cada un tamén sabe o que ten a súa casa, non? E sabe os xogadores que ten. Nos miranos en fichas e creo que somos 27 fichas de senior, pero realmente somos 19 ou 20 xogadores. É así, porque sempre faz ficha, e eso que este ano, pois facer ficha non a facía calquera, non? Que éramos cartos, pero ves o compromiso é o que pasa un poquinho nas ligas de regional, o compromiso que tes realmente tes unha plantilla de 25 ou 27, que é o noso caso, realmente o compromiso son de 20. E a veces, cando de ser 20, tes 3 ou 4 baixas, pois, se che cadra que tes o partido realmente comprometido esa semana, pois só vas a ter os 16 comprometidos, mas, entonces, claro, estas ligas en regional, pois é un poquinho que pasa. Que realmente eu penso que máis ou menos nesta liga, quitando os equipos, os 2 de arriba, que entre que teñen moi boa xente, non cabe duda, pero que marcan sobre todo a diferencia a xente que... Os estranxeiros. Comentabas ti, os estranxeiros, que un poquinho chama un poquinho a atención que en Liga Regional se teñamos metendo estranxeiros, é un poquinho que dan o paso máis, non? Que están un peldaño por riba, que senón o resto hai unha liga competitiva de xente máis ou menos daqui toda. Eu non creo que tampouco sea curta, o que pasa é que podían ampliar un poquinho máis. De feito, non sei porque, creo que foi no mes de febreiro, xogamos todos os partidos, non? Podían darlle un mes máis de liga, pois meténdose cada 2 partidos solo o mes, de meter un mes de repente 4 partidos, depois botas un mes sin xogar, porque nós tuvemos algúns xogadores que tuveron un esguince e perderonse casi unha volta inteira porque se xogou un mes, cando estuveron... Entón, eu creo que a federación eses aspectos tiña que tomar un poquinho máis de iniciativa e alargar un poquinho máis a liga nese aspecto, como creo que fixeron na Sud-18, creo que foi unha cousa así, creo que fixeron solo 2 partidos por mes, unha cousa así. Eso, alarga un poquinho máis a xente, que a verdad non creo que nadie este sobrado, da xente a recuperar, e creo que podía facer a liga máis larga, porque sigues entrenando máis, por senón estamos ahora no mes de abril, e xa acabou todo, non temos, non sei o tema da Copa, non sei se ti sabrás algo, se vai a ver, non vai a ver, entón é un pouquiño equipos como Villagarcía, por exemplo, que non se xogou nin os playoffs, nin os descensos, xa acabou fai un mes a liga,
acabou a tempada foi un mes. É moi pronto, non, para acabar isto. Empezas en noviembre e acabas en febreiro, é un poquinho moi... Sí, realmente ao final volvemos a de sempre. Si queremos que isto siga evolucionando, o que non podemos é acabar a Liga con 10 partidos. 10 partidos son moi poucos partidos, porque falas incluso nas categorías base, que o que pasaba este ano en sub-18, son eso, 5 equipos, 6 equipos. Ao final, os rapaces necesitan xogar partidos. Donde se aprende, a min sempre me decían cando empecé que era donde máis vas a aprender non é entrenando, é xogando, collendo e poñendo xente diante túa de máis nivel que te obliga a dar sempre un peliño máis. Entón é un pouco irónico todo o que hai, o que pasa este ano, que non se quere facer a Copa porque realmente para que non suba, por posibilidade de que non suba máis o seguro para o ano, que incluso baixe, pero que realmente se pagas 300 euros o que queres é xogar partidos. Todo o mundo quere xogar partidos. É o segundo ano consecutivo en que o equipo de primeira gaña claramente o de segunda na promoción. Eu defendí sempre que había diferencia clara de categoría entre primeira e segunda, creo compartir esa opinión, pero realmente credes que esta é a tónica xa dos anos para aquí ou non, que hoxe en día este playoff que hai poucas posibilidades para o de segunda? Non sei, é que non te sabría dicir moi ben, porque creo que, claro, en segunda... Bueno, eu aparte que levo un par de anos así un poquinho fora desto, que empecé este ano por axudar, levaba un par de anos sin ver así un poquinho as ligas, menos o de segunda. Creo que os que xogastes en segunda, se cada afecta vos moito tamén haber xogado con equipos Bs, que realmente tampouco exigen ese nivel, de que xoga un mismo ritmo, non se xogue... Creo que os pode perjudicar un pouquiño eso, pero non creo que haxa moita diferencia, xogadores un por un. Se te pos a miralos, non creo que haxa esa diferencia. O que vos pode faltar, pois igual un poquinho xogo colectivo, sí que os pode marcar un poquinho a diferencia. Tamén non viñamos falando no coche, que mirando un por un, non hai moita diferencia entre os equipos dos de arriba a baixo. Refirmo a xogadores un por un, claro, marca a diferencia, pois, claro, no caso de Ferrol ou Orense, sí, a xente de fora, pois, evidentemente están nun escalón, están 7 ou 8 por riba do resto. Pero senón no resto de Galicia eu penso que non hai tanta diferencia entre uns e outros. Vai máis o bloque do equipo e depois, claro, vos vides segunda, pois seguramente nos contra vos en fases tácticas daba de nos feito bastante ben e sobre todo en Lalín, pois aguantástenos moi ben. Pasa que, bueno, pois cando xogábamos o aberto, pois sí que tiñamos máis ventaxe, penso que é un poquinho máis falta de ritmo que vos pode faltar a vos que o que é o xogador posto por posto, un por un, penso que non hai tanta diferencia. Eu conste que a miña reflexión, Agus, era que, xa que participei desto, para mí simplemente é un premio, é dicir, temos un partido máis. Eu así o tomei, creo que ao final aqueles equipos, o que consigue dar segundo e o que consigue salvarse o ascenso directo, mantíase en primeira non, ao final é un premio, xogar un partido máis, outra vez moi competitivo, é prácticamente unha final, como tal se vive, é un premio que un se merece por salvar o descenso e outro por estar optando ao ascenso. Home, sí, a ver, evidentemente vos, eu sempre o digo, vos tiñades que xogar ca tranquilidade que xogastedes, porque realmente só tiñades cousas que ganar. Acabades de facer unha temporada moi boa, quedando segundos, gañándolle no playoff precisamente a quen o ano pasado vos gañara a vos, meténdovos na final da Liga, disputando, porque a min realmente na final da Liga, despois dos resultados que houbera na segunda, sorprendeu-me o resultado que obtuvestedes en Ourense, e personalmente creo que o día da final, falando en Lalín, realmente plantexastes vos incluso máis xogo que Keltia, que parecía como que se vía máis presionado a hora de, como que xa fora xa de antemán tan sumamente favorito que saían moito máis presionados. Vos salistes a plantarlle cara, de feito vos conseguistes ensayarlle, eles non conseguiron metervos máis que puntos a pé, e despois no noso caso, nós xa tivemos unha mala experiencia con Muralla, que nos ganou facendo unha fase eles espectacular, e nós, pois ese ano xa viñamos cunha mala dinámica, eles foron xustísimos vencedores, só faltaría, vamos, a doble partido non hai forma de especular. Eles plantáronse en primeira outra vez con todos os méritos e de feito demostraron que o ano seguinte estaban na final. E claro, para nós este ano foi sobre todo un alivio porque é darlle sobre todo a eses chavales que volven outra vez de abaixo, que veñen de abaixo,
darlle a posibilidade de xogar en primeira, mellorar un pouquiño se cabe o nivel, e que se baixa dentro dun ano a segunda non pasa nada, pois volvemos a empezar con xente como temos sempre da casa e intentar tirar para arriba, sin máis. Pois así finalizaba, por tanto, a Liga de Primeira, na que tamén tivemos esa final, logo faremos cos protagonistas dela, pero realmente credes que as cousas son como prevides, que a cousa na primeira acabou como teríades apostado antes de empezar a Liga, ou non? Sorprendeute algo? Eu, bueno, máis ou menos, pensei que Villa García se iba a estar un poquinho máis arriba, a verdad, pensei que se iba a meter polo equipo que tuvo esos últimos anos, non? Que era o equipo... Pero, bueno, pois unha vez xogado, unha vez acababa a primeira volta, pois máis ou menos xa se vía un poquinho onde íbamos estar todos, non? Máis ou menos, pelexándonos así todos. Pero sí, máis ou menos estaba claro que Ourense e Ferrol iban a estar arriba, eso non tiña dúda. Eu contaba así que un dos de Pontevedra, un dos dous, pois seguramente iba a estar abaixo con nós, con Muralla e Lalín, é un dos de Pontevedra, de feito non, salváronse moi ben, xogaron os dous a fase, e por iso contaba con un dos de Pontevedra, cambiaron un dos de Pontevedra polo Villa García, non? Sei que Villa García pensei que iba a estar máis arriba por o xogo, polo equipo que tiñan estes últimos anos, que era un equipo moi físico, moi ben traballado, e chamou un poquinho a atención eso, que, bueno, pero creo que foi un poquinho porque ao final quedaron moi xustiños de xente, comentaba antes algo, creo que foron xa indo os últimos partidos moi xustiños, e creo que eso pues, pasoulle factura, non? Pero sí, máis ou menos, nós, faloche de nós, pois, bueno, non sei o resto, sabíamos que íbamos a estar metidos no allo hasta a final, como así foi, e, bueno, pois o resto, pois eso, contaba, quitando o de Villa García, que sí pensaba que iba a estar arriba, máis ou menos si quedou así, non? Ti tamén pensas que eu apostaba claro por Ourense. Eu creo que, despois de haber xogado contra eles, contra Ferrol e contra eles, o que sí que tiña claro era que os dous estaban por encima, pero eu Ourense vio un paso ainda por encima máis, porque ademais Ourense creo que fichou de forma moi intelixente, porque se te paras a pensar ten os 3 puntos claves para min, os 3 puntos claves cubertos, que son medio melé, apertura e zagueiro. A partir de aí, evidentemente, partindo dunha dianteira que che gane balóns, nas fases estáticas e demais, pero sí que teñen eses 3 directores de orquesta que marcan moito máis o nivel que o resto. O que sí que me sorprendeu foi o resultado tan amplio na final. Eu pensei que Ferrol iba a plantar máis cara, porque de feito, sin ir máis longe, creo que o resultado foi 8 puntos menos do que nos meteron a nós en Ourense, sin ir máis longe. Aí sí que me foi un pouco de sorpresa. Pois remataba unha liga na que participou Lalín unha vez máis, pero Lalín estivo na liga, estivo nas competicións, porque unha característica de Lalín é que xunto precisamente coas Pontes son as dúas poboacións relativamente pequenas que se manteñen aí entre grandes cidades, Vilagarcía e capitais de provincia prácticamente. E no caso de Lalín con máis mérito, porque se as Pontes tivo cante no seu momento, ahora non, no caso de Lalín se vive estendo prácticamente de todo. Este ano me sorprenderon moito de feito as rapazas, tive a ocasión de velas, fixeron unha liga espectacular, non tanto resultados pode ser, pero si de xogo. Tedes unha canteira aí, eu creo que como clube por riba de como sí, bueno, agora andamos con rapaciños pequenos tamén no colegio, pasa que nós temos un problema moi grande, como o que dis ti, que os pasarán as Pontes, o problema que temos os chavales cando se van á universidade, pois acaban Coruña, Santiago, Ourense, depois para adestrar é un problema, e como é un problema para adestrar, pois vanse deixando e ao final acaban de deixar. Ou se quedan do outro lado onde xa están adestrando. É moi complicado, unha vez que se van é moi complicado. E é un problema que temos, este ano, ahora é que nos pasa, ahora os juveniles estes que nos suben, pois claro, moitos xa se van á universidade, contamos con eles, veremos que vai pasar po ano, porque é o que nos pasa, moitos van a estudiar a Ourense ou van a estudiar a Coruña, ou é como se foran a Nueva York. Parece que non volven, non? Están aí e deixan de xogar. Cóstanos moito porque é o que diste, somos un pueblo pequeno, temos ali unha gran escola de balonmán e de fútbol que nos quitan moitos rapaces, entonces estamos casi collendo casi as obras, non? Arrapiñando de aquí ou de aquí, cóstanos moitísimo traballo. Este ano fixose un equipo sub-18 bastante xustiño, pero bueno, máis ou menos cumpliron. Aí as rapazas aí teñen un adestrador que foi un dos adestradores que fixeron moi bo traballo con elas, creo que teñen un grupo moi bo de
chavalas ahora, están sobre as 20 e pico rapazas, Sí. que é un hándicap, non? Que en la LIN, pues, xa un equipo femenino xa en calquera competición xa é raro, non? Pois aí o temos. E agora andamos traballando, está Begoñita traballando, Begoña e Moncho, quero recordar, traballando nos colegios, cos rapaces pequenos. Outro día estuveron en Coruña, por certo. E, bueno, costanos moito tempo, están aí 4 ou 5 personas traballando moitísimo, e a verdad que o traballo que fan nunca estaremos o suficientemente agradecidos ao club polo traballo que están facendo, non? Pero unha garantía de continuidade, por exemplo, contar co equipo femenino que por riba, eu insisto, que tiveran mellor ou peor resultado, eu creo que tiveron unha progresión tremenda este ano, vinas nun par de partidos, mesmo tiveron a ocasión de disputar o título de Liga, casi ata o final, e sobre todo, o mellor que había iso, que levaban sempre o equipo suficiente para poder ter cambios, que se ve que a xente está implicada, que está unida a decir que o ano que ven habería equipo, e iso creo que é o gran reto das mulleres no rugby galego, polo menos na competición autonómica, porque temos tido casos, o Ourense máis lonxe, que vían de ser do melloriño da Liga e logo non ter equipo. Sí, a verdade é que ao principio do ano había dúda de se iban a salir, de se non iban a salir. Ao final, en la LIN o que hai é sempre ese grupo das 14 que levan varios anos xogando xuntas, e despois sempre acaban, o típico, un día de festa que collen a unha, convencena, vente a probar, non sei que, bueno, acabanse enganchando, sí que hai bo grupo. Este ano, pois, a min tocoume botarlle unha man a Damián, porque realmente Damián é quen leva o peso dos adestramentos e tal. A min pideume que lle botara unha man na 3/4 e tal, eu encantado de botarlle unha man e tal. Sí que melloraron, pero basicamente porque eu creo que son ciclos tamén. Hasta de agora estaban con Moncho, que Moncho fixo un moi bo traballo. Moncho este ano pois cambiaron, bueno, tuvo outras cousas, entrei eu, sempre que entra un adestrador novo, xa só sexa por curiosidade ou por o que sexa, sempre hai unha implicación de a ver que pode aportar este adestrador. Entón eu creo que foi un pouco eso, ese cambio de ciclo que lle tocou vivir agora comigo, e preocupáronse moito máis de vir a adestrar. De feito, estábamos adestrando este ano, o día que menos adestramos foron 12 rapazas. 12 rapazas en 20 fichas é unha asistencia moi boa. Despois tuvemos un par de lesionadas que, bueno, que foi moi mala sorte, que lesións largas de 4 ou 5 meses, que tamén de xente máis veterana, pero, bueno, foron mellorando, conseguiuse dar a cara en todos os partidos, incluso contra a Muralla, que creo que este ano foi, sin duda, o mellor equipo da Liga, nin Vigo, inda que lle ganou na primeira volta, creo, pero para nada, para min, sin duda, eran as rivales a batir este ano. E a verdade é que se lle plantou cara a todo o mundo, ganouselle un partido a Vigo por primeira vez, e moi contentos. A verdade é que foi un moi bo ano. Falamos con la LIN que se queda en primeira, por riba de que la LIN ia estar igual en primeira que en segunda. Eu penso que para o clube como tal, coa persoa que ten unha cidade como la LIN, ti falabas do balonmán, do fútbol, facía o paralelismo coas Pontes, pasa o mesmo, son povos pequenos, pero nos cae moita actividade deportiva e clubes moi potentes. Por tanto, supoño que para a LIN tamén é un alivio poder seguir vendendo cara ao público, cara ao concello, cara á cidadanía, que hai un clube serio, que hai un traballo serio, que sigue en primeira, que este en categorías de base. Iso sí axuda, non? Recordo os problemas de campo, sin mal loxo no pasado. No, claro, iso, antigamente que tiñamos problemas sempre do campo, desde o Concello a día de hoxe, pois, prácticamente o cortizo de erva somos nós que manda nel, o fútbol xa está só no sintético, no cortizo de erva só xogamos nós. Entón, claro, estáse respetándome, é un club que xa levamos 28 anos, quero recordar, xa levamos na vila, entón saben que non é flor dun día, que hai uns anos detrás, hai unha xente traballando detrás, hai unha directiva traballando detrás, entón xa saben o reconocimiento. O que pasa que é o que falaba Agustín antes, estos son ciclos. Nós fai un par de anos, fai 5 ou 6 anos, pois tiñamos que era a miña generación, foi uns anos que estuvamos vos, estábamos arriba, cando había a Primeira Nacional, chegamos a Nacional, son ciclos, nós non fichamos, non tal, se salen 7 ou 8 xogadores vos, pois estaremos arriba, se non nos salen, pois estaremos máis abaixo. Iso é o que nos toca a clubs como la LIN,
como as Pontes, como a gran maioría deles, non? Mentres non sea de outra maneira é así. O ano que sagan xogadores vos estaremos arriba e os que non estaremos aguantando e apretando os dentes. Iso é así. E pois que, desde o Concello, a verdade, temos bastante apoio en tema de campo, pois é o que che falaba, que xa non é eses anos atrás, que había eses problemas de había campo, non había campo, pois aí respetan o traballo que hai durante, sobre todo, estes últimos 10, 12 anos, saben que hai unha escuela, que hai varios equipos detrás do club, que non é un club solo, saben que estamos todos os anos cerca de 60 fichas, entonces saben que hai un traballo atrás bastante importante, entonces temos bastante apoio, non? E agora nos queda unha tempada en primeira, quedades en primeira, falta por ver o que pasa con Ourense e con Ferrol, que van xogar esa fase de ascenso. Crees que vai cambiar moito a primeira ano que ven? Porque depende un pouco do que pasa tamén con eles, o mellor hasta falamos de Liga Única, falamos de que tengas que outros filiais, de que, non comentábamos tamén, esta semana empezou a entrenar Barbanza, que xa está a punto de sair, o tema fichas tiramos para atrás, outra posibilidade. Podemos facer alguna previsión, ti que pensas que pode pasar? Eu personalmente non sei o que pode pasar, a ver, evidentemente si suben os dous, que oxalá suban os dous, evidentemente terán que replantexar a liga, terán que facer unha liga única, porque senón non vexo unha liga de 4 equipos ou 5 equipos arriba, unha liga de 6 abaixo. Pero bueno, moitas veces falando desto, eu son da opinión de que se quere que a segunda suba un pouco o nivel e que se faga unha liga máis disputada e que o nivel en Galicia suba, personalmente creo que habría que facer unha liga única, aínda que moita xente di, no, pero que sería larguísima. Pero o meu plantexamento sería o seguinte, que é unha das cousas que sí que creo que se vai a plantexar este ano na asamblea e tal. Eu faría unha liga de formato de Super 15, en plan, os 12 equipos arriba, xógase por sorteo onde che toque, é dicir, pois se o primeiro partido che toca fora da casa, a partir de aí faise os emparellamentos, fora dentro, fora dentro, tal, e despois, en lugar de facer un play-off a 4, eu faría un play-off a 6, e abaixo, pois, xogaría unha copa para os que se quedan fora do play-off, para que seguiran disputando partidos. Ao final, realmente, vas a xogar, pois, a mellor 5 partidos máis que este ano, pero é que eu volvo a partir da base que se queremos que o nivel suba, tanto dos de abaixo como os de arriba, de nada nos valen que os de abaixo sigan xogando entre eles e os de arriba sigan xogando entre eles, que si, un ano apareceche outro ano tal, pero eu creo que deberían obligar eso, unha liga única, os de abaixo apretarse contra os de arriba, e os de arriba non despistarse tamén contra os de abaixo, que isto sabemos que é rugby e unha sorpresa pode saltar. Eu creo que dependerá moito tamén dos equipos B, non? Firme ao Cravé ou a Vigo B, si sacando unha liga única sacarán a xente, porque se cadra, non sei moi ben, pero bueno, vendo un poquinho os resultados que tuvestes en segunda, penso que os Bs costáballes máis ou menos, pero tamén o mellor se preocupaba ese equipo xa de ter o equipo B forte para que xa fácil dar o salto, porque saltar dunha segunda a unha división do B é complicado. O problema de facer unha liga única, que distí 4 partidos, ou un equipo que ten 18 fichas ou 19 fichas, 5 partidos máis, e cadra faixelles moito, non? Entonces dependerá un pouquiño da xente, non sei se, claro, con 17, 18 comprometidos, que digo eu, porque fichas e cadra teñen 30, pero xente comprometida ao final. Creo que nos conocemos todos, creo que sabemos todos. Este ano tamén houve condicionante do prezo da ficha, evidentemente, houve moitos rapaces, supoño, porque ao final os que estamos traballando xa nos costa pagar eso, pero sempre faz un esforzo porque che gusta e tal, pero un rapaz que está estudando fora, de repente que eso, estás pagando fora un piso, unha universidade e demais, chegas onde a teus pais e dille, mira, dame 300 euros para ir a xogar ao rugby. Ou realmente na casa tamén teñen ese sentimento de rugby, de que lle gusta, de que o seu fillo faga deporte, ou senón si que son moitas veces unha das trabas cas que te atopas. Entón, se para o ano baixa tamén, supoño que moita xente desa que non xogou este ano volverá outra vez. Eu creo que se a Liga, se tanto Ferrol como Ourense ascenden, a Liga penso que se debería facer única, porque senón quedaría moi... estamos 7, quedarían 5. Podría ser que Ferrol e Ourense estiveran en filial, ou estar arriba. Claro, bueno, eso sería único. Dependería, claro, dependería deles sacan filiales, sacar filiales, pero bueno. Claro, pero, por exemplo... Ferrol xa ten enseñado a Zalaita. Sí, eso sí. Xa é semellante.
Pero bueno, eu sigo dicindo que para que suba o nivel de todos, porque, a ver, eu personalmente este ano, Muralla que baixou a segunda, eu o moito cambio o equipo para o ano, ou creo que para o ano son de primeira outra vez. As cousas son así. Como pasou estes anos, co que baixaba. Sí, e de feito a Liga está aí para ver, a clasificación estamos en 2 puntos, 3 puntos, que é decir, que podemos estarnos pinchando noutro partido máis, podemos estarnos aí, ou incluso eles no play-off, ou nós no play-off, ou que pudo haber mil combinacións. Entón creo que non vale de nada crear 2, 3 equipos ascensores, o que falabas ti un día nun programa aquí, de este ano en segunda para o ano para arriba, abaixo meter auténticas palizas, mismo o Keltia este ano que gañou abaixo pero sobradísimamente. Para o ano, eu por a dianteira xa partindo da base de que se non tes balóns para xogar afora, que é onde se gañan, son adiante, eu vinos cunha dianteira que pasou apuros contra vós no partido, en moitas fases do partido pasou apuros, e vos vistedes como os posibles apuros que pasastes contra nós nas fases estáticas. Entón vais a topar con dianteiras como a nós, que non deixamos de ser o penúltimo da primeira categoría, que seguramente en dianteira os fagamos pasar mal. E claro, non sei hasta que punto o ano que ven se poderán pasear como se pasearon este ano, evidentemente para nada, pero eso pasou nos anos. Claro, pasamos en segunda e este ano. Sí, claro, pero é un pouquiño, mira, pues eu aí non entro xa, porque claro, nós este ano, por mira, non baixamos, quedamos aquí outro ano máis. Eso non se sabe moi ben como é o que falabas ti antes do Villagarcía igual po ano, con que non recupera un pouquiño, que dicías ti que se a Liga duraba un pouquiño máis iban a pasar mal, pois claro que seguramente iban a pasar mal, aunque non teñan xente, que recupere un pouquiño de xente, seguramente o pase mal po ano. Eso é así, é a lei de vida, non? Se os equipos non traballan, o que nos díamos lindo outras veces, o enemigo noso somos nós, o propio noso enemigo, non? É o que nos di, se non traballamos, iso vai ser así. Os equipos, claro, os queren que están en segunda, pois aí, habrá que traballar un pouquiño máis, que falabas ti, que costa moito ir a entrenar, estábamos 10, 12, pois habrá que estar 18 para poder mellorar. Pasa que, claro, é complicado. Eu, eso da Liga Única, eu vexo, si claro, se ascenden Ourense e Ferrol, e non sacan filiales, sí que ten que ser unha Liga Única, non podes facer unha Liga de 4, dúas ligas de 4, menos de 7 nunha Liga, a mí parece máis absurdo. Na miña opinión, parece unha Liga... Menos de 6 incluso, parece que non ten moito sentido. Claro. Non, porque non tería lógica. Non ten lógica, máis, pagando unhas fichas carísimas, que tes un esguince que te perde xa media volta ou unha volta e non xogache nada. No noso caso pasounos, o xente que se lesionou no mes de febreiro, creo que foi, que xogamos todos os fines de semana, prácticamente xogouse a mitad da Liga. E claro, non pudo xogala porque estuvo lesionado. Claro, dixo, pago eses cartos, ao final non xogo 4 partidos na Liga, ou 3 partidos. Pois, agora no segundo bloque do programa tenemos os compañeros tamén de Ourense para felicitaros por ese título de Liga, para falar dese partido a gran final do rugby galego. Antes ofrecíades algunhas opinións tamén do que pasou nese partido, dese tanteador tan abultado que ninguén agardaba. Isto levounos a que falamos moito de la LIN, da Liga, etc. Pero, como o partido Ourense se puido ver a través da rede, no voso caso contra a Frente de Testa non se viu, e a pasada semana falábamos aquí do que pasaba na ida e do que podía pasar na volta. Moi brevemente a vosa visión desde dentro do que pasou realmente neste playoff para a xente que non o viu. É dicir, la LIN gañou por 15 na casa, parecía unha estancia xusto no límite para ir confiados ou non, e en cambio gañastes moi claramente as Pontes. Como contamos isto? Pois a verdade é que eu creo que, o que decía antes David, que tenlo dito moitas veces o noso adestrador, que o peor enemigo noso somos nós, pero nós, como vos pode pasar a calquer equipo, ao final, moitas veces botaste en riba unha lousa de que eres o favorito, que neste caso eu creo que sí que éramos, basicamente porque éramos equipo de primeira, pero despois no campo empeza pito o árbitro, empezan a salir un par de cousas mal, e vos vos arriba, porque realmente empezamos con 3 ensaios moi rápido, pero despois houve varios golpes de castigo
que cometimos nós cerca da nosa línea, cerca da, bueno, da transformación, do partido no Cortizo. Transformaste esas 3 patadas, poñedesvos 15-9 e o partido volve a empezar. Ti cada vez salenche peor as cousas porque xa tes apuro, vos o que vos decía, tiñades que ir a disfrutalo porque non tiñades nada que perder, é moitísimo que gañar, e ao final é eso. No partido de volta vas con 15 puntos, xa te plantas ali pensando máis en rapaces, hai que poñer os 5 sentidos e realmente é este partido o acabouse, empezan a salir mellor as cousas, xogas con menos presión, sin máis. A verdade é que sí que eu notei máis o ritmo, a diferencia de ritmo da Liga de Primeira a Segunda no partido de volta máis que no de ida. Eso sí que é certo. Sí, bueno, eu un pouquiño na dinámica de Agus, non? Sobre todo no partido da casa nos fixemos moitísimos golpes de castigo, non sei morín cantos apetitos que fixéramos moitísimos golpes de castigo, vos aproveitástelos e creo que ainda fallastes algún, pero bueno, ao principio, porque nós na casa os primeiros 15 minutos foron moi bons, creo que nos metemos máis os 15 ensaios, os 15-20 minutos, 3 ensaios, pero depois empezamos a hacer golpes de castigo que nos pasou tamén durante todo o ano. Sí. Hacemos moitísimos golpes de castigo, con pateadores como era no vosso caso, un pateador bastante bo, meteu-nos 3 patadas e meteu-nos a presión. Eu penso que no partido das Pontes, neste fin de semana, acusastes moito tamén a baixa do Apertura e do Centro. Os dous centros ao final. Sí, porque Antón tamén se tuvo que marchar por o corte. Sobre todo a Apertura, pois hai un xogador que, bueno, sabía levar un poquinho os tempos do partido, xogaba ben a mao, xogaba ben a patada, creo que era bo placador, e creo que acusastes un poquinho eso. Pero, bueno, creo que nós si xa xogamos de outra maneira, fixamos moi poucos golpes de castigo, de feito non perdemos ninguna de tirar a paus, xa cambiou un poquinho, xa tomamos o partido un poquinho de outra maneira, con máis calma. O día do Cortizo había bastante xente vendo o partido tamén, había moitos rapaz que estaban moi nerviosos, podían as ganas, non? Chegamos ras, tiramos moitas por riba, pero era cas ganas. Entón foi un poquinho eso. E o partido das Pontes, pois sí, é o que día usted, estábamos un poquinho máis centrados, xa sabíamos máis ou menos, porque tamén nos viñamos nunha dinámica negativa, non? Que viñamos de estar perdendo partidos, e vos todo o contrario, viñades nunha dinámica moi positiva. Acababa de xogar o playoff pola fase, o sea, perdón, pola Liga, estábamos nunha dinámica moi positiva. Nos, en barra de todo o contrario, estábamos cauga no pescozo, non? E sempre xogas con máis presión, sempre pasounos un pouquiño eso. E o partido das Pontes, pois nada, pois estábamos máis calmados. Tamén viñamos de estar nunha semana adestrando bastante ben. No outro caso, pois viñamos aí de Semana Santa, que apenas adestrábamos. Foi así un pouquiño un par de circunstancias que non nos fixo facer un partido bo na casa. Que nós normalmente, cando xogamos algo, normalmente é na casa, cando xogamos algo. Que fora costanos moito. En sin embargo, este fin de semana pois foi un poquinho ao revés, xogamos moito mellor fora na casa. Eu penso que foi un poquinho porque xa non tíamos esa presión, xa sabíamos que tíamos esos 14-15 puntos de ventaxa que nos daban un plus. Xa sabía máis ou menos cales eran as vosas virtudes e as vosas carencias, e bueno, xa sabíamos xogar de outra maneira. A parte deso, que eu penso que esas dúas baixas, o Apertura e o Centro, creo que sí que foron fundamentales tamén. Pois eu tive a ocasión de telos en fronte o sábado, agora teño ao lado, foi tan divertido, máis, sinceramente, daquela que agora, aunque foi máis duro tamén daquela que agora, pero agora teníamos a oportunidade, que agradecemos de que viñera ata aquí a contarnos a realidade de Lalín, dun Lalín de primeira e dun Lalín que te tras un clube que ten moitas alegrías solamente que darlles. Grazas por achegarvos, o ano que ven, a ver onde nos vemos, en algo amigable, na Copa, no que sexa, que primeiro nos vai tocar. Sí, malo será que nos vexamos en algún campo por aí. Falamos de rugby, falamos de ese momento da tempada no que xuntan primeira e segunda. Ao final as augas volveu ao seu calce, primeira quedou en primeira, segunda en segunda. Agora falamos de un equipo que revalidou o título, que tamén é difícil que aquí se revalide un título nos últimos anos, pero Ourense fixo ano pasado e repetiu este ano. Falamos agora de Ourense e con Ourense.
tócanos agora falar cos flamantes campións de Liga, además revalidando. É certo que a estas alturas deberíamos dicir que non hai sorpresa, porque que máis e que menos apostaba por Ourense. Por aquí pasaron moitos convidados esta tempada, en xeral parecía a opinión unánime que Ourense era candidato, aunque con Ferrol pisando os talos. Por iso sorprende un pouco ese resultado, esa victoria tan ampla por parte de Ourense na final diante de Ferrol. Esperamos sacar algunhas conclusións do por que ocorreu o que ocorreu, pero o que ocorreu sabémolos todos, porque además tivemos a ocasión de velo, unha primeira parte na que se mantivo máis equilibrada no tantador, que creo que non tanto no xogo, pero unha segunda parte na que definitivamente Ourense, eu que coñezo a Ferrol, creo que non se de baixar os brazos, por tanto creo que nos baixaron, pero si é certo que Ourense se desatou e se foi ese marcador de 42-7, e a prova de que non baixaron os brazos é que o Saio de Ferrol chegaba precisamente ao final. 42-7, victoria para Ourense. O que primeiro que preguntarías hai que felicitalos a César e a Pachi, parabéns, por tanto, gracias por estar aquí. Muchas gracias. Muchas gracias. Pois parabéns por un título que non sei se ali en Ourense o vida desigual, supoño que un ten que guardar pois a compostura, as formas, e aunque no foro interno pense ou se vexa favorito, os resultados o avalan, o xogo tamén, ao final todo o mundo dicía isto, parece que non houve posibilidad de sorpresa ninguna. La verdad es que en Ourense estábamos todos bastante nerviosos, yo por lo menos, la verdad, y no para nada nos esperábamos un resultado tan abultado, pensábamos que iba a ser bastante más duro, entonces la verdad fue una sorpresa agradable, normalmente, y bueno, no sé, yo muy contento y la verdad es que a volver a ganar la Liga otro año es una satisfacción estar con la gente de tu club y disfrutarlo con todos ellos, da mucho que hablar para nosotros. E non sei se sabe igual que a do ano pasado, Pachi, pero que sí é moi diferente a forma de producirse. O ano pasado era ao revés, ninguén contaba con vos, aparecestes, logo xa empezaron vindo carai, igual non veño lobo, igual ven algo serio aí, e así foi, acabastes gañando aquela final, cando sorprenderáis tanto vos como Murai, sobre todo na semifinal fora onde parecía que era máis sorpresa. Quizás más por la parte de Lugo, con Ferrol, que la nuestra con Villagarcía. Nosotros íbamos en trayectoria ascendente, ¿sabes? Estamos un poco más a la par que Villagarcía. Quizás Lugo sí estaba un poco por debajo de Ferrol en esos momentos. Este año la verdad es que no quiero desmerecer al resto de equipos de la categoría, pero tú se miras los resultados de acabar la fase regular. Ourense, nosotros tenemos 10 bonos ofensivos, Ferrol otros 8 o 9, puntos, diferencia de puntos, hay mucha diferencia. Y no solo de puntos, también de juego. Entonces, claro, sí que éramos claros candidatos bastante más este año. Personalmente, cuando ganas una final, da igual que sea veniendo de abajo que de arriba. Las alegrías siempre son alegrías, y muchas, por supuesto. Lo que pasa es que, por ejemplo, este año el objetivo ya no solo era revalidar el título, sino que ahora tenemos la mente puesta también en la fase de ascenso. Vamos a engañarnos. Y hay que ir con un poco más de cautela. Una cosa es la Liga Gallega y tercera la pelea con equipos que nos van a dar bastante más guerra. Pero a planificación xa era diferente, é dicir, este ano xa se planteaba ese objetivo do ascenso, supoño que no principio gañar Liga, logo pelexar polo ascenso, pero ano pasado, aunque o conseguistes metervos aí como campeóns de Liga, non imos negar que ninguén se plantexaba iso, menos co estador novo, con fichaxes que chegaban novas, no caso do Apertura se máis lonxe, que xa Andy está agora, pero ano pasado acababa de chegar. Supoño que a preparación era moi diferente, non? Sí, porque, bueno, como veis, a veces la temporada pasada éramos pocos cuando empezamos, no se daban duro por nosotros, y empezamos perdiendo. O sea, sí, no vamos a engañarnos. Incluso nosotros tuvimos ahí un momento de bajón que no sabíamos cómo afrontar eso. Pero bueno, las cosas empezaron a ir bien, llegaron un par de fichajes, se reforzó un poco la plantilla. Este año, lo que dices tú, es totalmente diferente. Cuando tú ganas una liga, al año siguiente partes siempre con la victoria de favorito, no se cayó un descalabro. Nosotros sabíamos que este año todos los equipos iban a intentar venir a ganarnos porque éramos el líder a batir, junto con Ferrol, por supuesto, y se ha demostrado. Hay equipos que, independientemente del resultado, han sido partidos bastante complicados. Recuerdo precisamente el partido contra nuestros compañeros de la LIN, en su casa, creo que fue uno de los pocos partidos que no hicimos bonus ofensivos, que nos costó ganar, y fue un partido súper duro, ¿sabes? O sea, la LIN con una actitud genial, ¿sabes? Que son partidos que aparte son bastante complicados porque te obligan a dar un plus. Digamos, no es como cuando vas ganando en el 70 y te relajas un poco, no. O sea, ves que el partido, si quieres ganar, que el otro equipo te va a pasar por encima, hay que darlo todo, no te exprimen al completo. Estives moi por riba dos equipos do resto do nivel da Liga, porque nos resultados sí, pero non sei se o mellor no desenvolvemento do partido víades así, ese ritmo de xogo diferente, eses
apostas dun xogo tamén diferente, non sei. Bueno, en la liga mayoritariamente ganamos todos los partidos, perdimos solamente en Ferrol, como bien ha dicho Pachi, solo perdimos con la línea y el bonus, ofensivo, ni que lo sacaste, sí. pero el resto de equipos eran partidos, aunque los resultados eran abultados, para nosotros cosas que intentábamos probar no salían, la verdad es que íbamos probando cosas cada vez diferentes y David planteaba cosas que cambiaban con la estructura de juego normal. Y la verdad es que haciendo las cosas un poco bien se ha llegado a los resultados que hemos llegado. Ha habido partidos en los que, aunque hemos ganado con un resultado abultado, para nosotros mismos decíamos que habíamos jugado un poco mal, que no estábamos al nivel que podríamos jugar, dado el esfuerzo que se tenía en los entrenamientos y el esfuerzo que hacía David en organizar entrenamientos optativos que teníamos para delantera, de físico, que así al final de liga tuvimos ahí como una mini pretemporada en la que trabajamos aspectos del juego que estábamos un poco verdes, el aspecto físico, que yo soy el más lejos, soy uno de los delanteros, los delanteros vamos así más adelantitos, entonces nos metía un poco más de caña para que fuéramos trotando, aunque sea a las fases estáticas del juego, ver que ya estábamos preparados, y los entrenamientos físicos ayudaban al final a que no ir trotando, sino ir un poquito más rápido a esas fases estáticas, estar ya más preparado, que te daba más tiempo a respirar, descansar un poco, porque ya te daba el pulmón para llegar a esas partes del partido. Yo, respecto a eso que acaba de decir César, si me permites, de la estructura quería comentar una cosa, también un poco lo que preguntabas tú antes de una temporada, otra temporada. Claro, pensé que la temporada anterior partimos de cero, entrenador nuevo, sistema nuevo, hay que aprender un montón de cosas, él hacerse al equipo, nosotros a él, ¿sabes? Al final acabamos la temporada, bueno, pues había un sistema medianamente definido de juego, sabíamos un poco lo que jugábamos. Este año es diferente, ya había que perfeccionar, pulir. Este año, por ejemplo, el año pasado trabajamos un tipo de defensa muy específica, que le gusta. Este año aparte hemos introducido variantes de defensa. El año pasado teníamos un par de jugadores de touch, este año teníamos más. Sobre las que ya había, se hicieron más variantes, ¿comprendes? O sea, sí que se ha notado, no un cambio, pero sí una evolución. Sentido, eso sí que ayuda, por supuesto, porque tú ya tienes un sistema más definido, sabes a qué juegas, conoces más a tus compañeros, sabes por dónde van a atacar, sabes lo que hacer en cada momento, eso sí que ayuda bastante, la verdad es que sí. David é un juego moi metódico que os vou contar a vos, pero bueno, digamos que para los equipos van por fascículos nas tempadas hasta que se completa a enciclopedia. E me temo que para vos como xogadores gañaste a Liga é un éxito, el só viu un capítulo máis, supoño, a enciclopedia que está facendo. Me temo que a partir de ahora ven esa fase de ascenso, ven ese traballo orientado cara ao ascenso, non valía chegar hoxe ao tope. Este creo que non é o tope ainda do Ourense, ou polo menos, se falamos de obxectivos, o obxectivo final do tope do Ourense non era esta data de abril, nos quedaría un mes ou non? No, mes y medio lo que esperamos, bueno, a partir de mayo y mediados de junio, si no hay que ir a playoffs, si llegamos. El año pasado la Liga ganarla fue un premio, este año es un paso para. Y el fin es otro. Al principio de temporada se hizo una reunión en la que nos juntamos todos los jugadores, se hizo un grupo de trabajo, se habló de objetivos, metodología, objetivos de la gente, compromiso, y sobre todo se habló del objetivo final, que en este caso sí es intentar pelear por el ascenso. Este es un paso intermedio que hay que dar, porque no puedes ir a la fase de ascenso si no estás arriba de la Liga. A partir de ahora empieza realmente lo divertido y lo complicado. No digo que el anterior no lo fuera, pero este es mucho más, por supuesto. Só toca a pregunta máis difícil, porque habitualmente pregunto para que deades opinións, pero tamén digo a miña, pero neste caso que non a teño. Por que 42-7? Eu coñezo como traballa Ferrol, eu vin o partido de ida por internet e o de volta de Ferrol vino en vivo, e me parecía que Ferrol estaba traballando con un esquema moi concreto para chegar neste aumento dunha determinada forma, sei que o traballaron, sei que o fixeron. Por que 42-7? Pues yo creo que fue un tema también de ganas. Yo personalmente en el partido de vuelta, que tú estuviste allí, no nos salió nada, los tuches iban muy mal, la melé iba muy mal, yo hablo por mi parte, de delantero. Los ensayos que nos hicieron fueron fallos de placajes y bueno, al volver se nos lesionó nuestro medio melé oficial, que es Yaguito, en el partido de allí, pues una pérdida bastante grande, que tuvo que Andy jugar de medio melé el resto de la liga. Y yo creo que eran ganas de devolverle pues el posible ridículo que pareció cuando jugamos allí. Un partido malo, y la verdad es que yo creo que todo el equipo tenía ganas de
pues devolverle lo que nos quitaron, digamos, allí en el partido de vuelta. Y bueno, la verdad es que al principio del partido fue bastante suave, hicimos un ensayo y una transformación de 3 puntos, 13-0 al descanso, y luego en la segunda parte pues fue un poco seguir con el ritmo de juego que teníamos, y es verdad que en la primera parte hubo un par de ocasiones de ensayo que se nos escaparon a los 5 metros, por un golpe o por un pase adelantado, pero bueno, yo creo que fue ganas y que queríamos probar si en realidad merecíamos ganar la Liga y esa fase de ascenso que tanto estábamos esperando. ¿Y qué me explicas? Básicamente lo mismo, aún así... Pero que se me falas de ganas, no, yo sei as que usted en Ferrol ali e se notou, pero es que esas mismas e ganas... las aplicou, decir, que pasa? Agora, si volverades a Ferrol, tocaría ter eso, creo que te quebras o máis. Esas mismas ganas son también las que tenemos nosotros un poco Claro. aquí en el partido de vuelta. ¿Qué pasa? Digamos un poco la expresión, no sé si es válida en este caso, pero en Ferrol nos pasan la mano por la cara. Bien, quiero decir, o sea, Ferrol jugó con una intensidad los 80 minutos en el barrio del campo. La agrupación que había nos mandaba medio metro para atrás continuamente, o sea, en ningún momento se dio que pudiéramos hacer nada en el partido. La realidad, tuviste el partido como todos y fue lo que... Porque venimos un poco jodidos, ¿sabes? Nosotros campeones de liga, en ese momento estábamos líderes, ¿sabes? Era un poco el asalto al liderato y jugamos en casa y, bueno, nosotros del partido en, Vigo, en Copa contra Vigo la temporada pasada, que habíamos perdido, llevamos unos meses bastante buenos, inmaculados, sin perder nunca en casa, esta temporada igual, vamos, y encima jugar en Orense, ni de coñas que íbamos a perder este partido. Y ahí sí que, por ejemplo, yo creo que vimos eso, fue un plus de intensidad. Segundo, el campo. Hablar con la gente de Ferrol al acabar el partido, y sí que es cierto un poco que nosotros tenemos sintético, jugamos en sintético, ellos en natural, sí que se nota la diferencia, la verdad, es otro ritmo A también. ver, non creo que sea determinante, pero No. Ferrol perdeu 3 partidos este ano e perdeu os 3 sintético. Sí. Perdeu Bueno, con tamén. vos, os dous, Mareantes. e perdeu de Mareantes en sintético. Evidentemente, non perdo partido por iso, pero os que somos da bella escola, que estamos afeitos á erva, o sintético mata. Yo creo que Para tamén- fases tácticas nota moito. Yo creo que también el tener a toda nuestra gente en casa ayudaba muchísimo. Yo personalmente, mis padres no pudieron ir al partido, pero mogollón de amigos, familiares de jugadores, la grada estaba llena. Y eso en un partido te ayuda muchísimo. El efecto cancha es lo que dijimos al acabar la temporada. Quedamos líderes y jugar en nuestra casa nos va a ayudar mucho. Es un premio también. Delante de nuestros aficionados, la gente que nos quiere, que nos ha apoyado durante toda la temporada, gente que ha ido a partidos tan lejos como Ferrol, que se comieron la derrota allí, la verdad. Pues esa gente es por la que merecíamos jugar en casa, y bueno, que lo agradecieron mucho, y la verdad es que no es un triunfo solamente de los jugadores, es un triunfo del club y de los aficionados, que gracias a ellos, a su apoyo, también estábamos allí. É un tema recurrente, saiu un momento na conversa con a Lin, xa sempre conversamos con alguén, tema estranxeiros. Evidentemente non podemos esconder que ese 0-10 da primeira parte, os 10 puntos de Andy, o primeiro golpe da segunda, o 0-13 del, o peso dese traballo de Jason, os puntos incluso, se notan, evidentemente. Se nota, por supuesto. Ya no solo es el hecho de tener un buen director de orquesta, porque tú no puedes gestionar un equipo sin alguien que tome decisiones, pero es que nos dan un plus. Porque ya no es que jueguen ellos, que nos hacen jugar a los demás, te están corrigiendo continuamente en el campo, dando indicaciones, y no es igual Andy cuando llegó, que nosotros hacíamos un poco descargar la responsabilidad en él, ahora es Andy, que bueno, que se busque la vida, que ahora que, repito, hay un esquema definido, sabemos a lo que jugamos, cada uno ocupa su posición, pues en primera línea, sabe lo que tiene que hacer, yo soy 3-4, sé lo que tengo que hacer, sé que Andy me va a dar el balón aquí, allí, es diferente. Ya no solo es que ellos jueguen, es que también nos dirigen. Igual que a lo mejor un chico que corre mucho y le ponga de ala, es muy bueno, pero si no dio balones no vale de nada. Ellos tienen el balón y ellos saben lo que hacer en cada momento. Sobre todo la toma de decisiones, es donde notamos la diferencia. Pero supoño que eso que velos dentro, porque ahora me dis, pues mira, te levas 2 estranxeiros moi bons para o teu equipo e vas a subir un montón, porque che van a marcar ensaios, porque van a placar, porque van a dar vos pases, pero claro, nos vemos ese partido, pero resta escoles toda a semana, e supoño que aporta moito a nivel de exigencias de entrenamentos, a nivel de sinarche, a nivel de ver outra forma de xogar, non? Supoño que todo iso che dá non só no partido, non? Ter un estranxeiro este nivel. Ellos en cada entrenamiento pues te están corrigiendo cada 2x3. Neil mismamente, un parón que tuvimos casi a final de temporada, justo después de que llegara, él estaba así medio lesionado, y él, aunque estaba así, no entrenaba, pero
iba a los entrenamientos, corregía cosas que veía y claro, cada vez, como dice Pache, en un partido estamos haciendo las cosas, pero aunque estuviéramos haciendo las cosas, ellos ya llegaban y decían, tenéis que hacer esto, tenéis que hacer esto. Y bueno, ya transmitirlo, intentar hacerlo, y bueno, por suerte no salían las cosas, y con el trabajo de la semana y mismamente en el partido también se intentaba probar las cosas para ver si salían, y al salir pues te llevas una alegría, ellos te apoyan, y todo es mucho más fácil apoyándote unos a los otros, que si te estás echando la bronca a un compañero, como si estoy gritándole a Pache en un partido, pues eso no me va a ayudar. Tenerlos a ellos para preservar un poco la calma, ver que hay ciertos puntos que hay que mejorar, que aunque estuvimos jugando bien hay que intentar jugar un poco mejor. Esas cosas, pues, como dice Pachi, un director de orquesta como es David, te ayuda, pero tenerlos a ellos en el campo también te ayuda porque hacen más efectivo lo que dice David. Yo a mayores añadiría, yo creo que estuve 3/4 entrenando con ellos continuamente, tú a lo mejor no tanto a la mitad del entrenamiento. No solo es que nos corrijan, es que aparte nos explican el porqué de las cosas. Esta jugada, pues en vez de pegar un salto vamos a hacer una cruz porque estamos llevando la defensa para allí, hay que traerla para aquí. Eso ayuda bastante porque te explica entender el porqué de las cosas, por qué las hacemos, no es hacer movimientos mecánicos. Marcamos una jugada y lo hacemos así, ¿y por qué? Pues no, hay que saber el porqué, y sobre todo la gente joven esto le viene bien. A ver, falamos xogadores importantes, falamos de Andy, de Jason, de David mismo, que xogou e marcou 2 anos na final, é certo, pero, home, estamos falando dun Rucho que unha instrucción para vos, tampouco pudo xogar este último partido, por exemplo, tamén se tivo que notar, é dicir, todos os equipos a momento da temporada no que tes a uns, pero che faltan a outros. Sí, pero hablamos hace unos meses cuando estuvimos aquí, yo creo que Orense y también un poco Ferrol, aunque bueno, no lo conozco tanto, pero sí tenemos un poco más de fondo de armario. Por ejemplo, Villa García, que lo comentaban también antes los compañeros de la Liga. Acabó la Liga, el último partido fue jugar la última jornada de Liga, estaban creo que 17 18 jugadores, 3 eran del filial de Vigo, me parece, porque es el convenio que tiene o algo así, o sea, no es igual que tú estés con 16 jugadores, 17, que vayas con 23, este partido se quedó gente fuera de la convocatoria, y no uno, varios, ¿comprendes? O sea, eso sí que se nota. No es igual que salga David Morrell al campo, pues será un chaval que lleva 2 años entrenando. Ahí sí que hay una diferencia, y repito, el tener gente que entre desde el banquillo sumando es bastante positivo, en nuestro caso nos ha ayudado bastante. Sí que es cierto que Rucho es un jugador que se nota mucho, pero bueno, yo creo que en estos momentos, quitando 4 o 5 jugadores, o sea, Orense está bastante bien servido de banquillo. O Orense ben servido de banquillo, que vai xogar a fase de ascenso, o ano pasado que estes a Liga non se puido, ese era o primeiro obxectivo, eu creo, do clube, do equipo podía ser xogar a fase de ascenso, pero do clube dependía o resto do clube, se non tiñas categorías de base, non ia haber ese equipo, e aí tamén o conseguiste. Ese outro triunfo que non sae nas crónicas, pero que é un triunfo para o clube. Sí, sí, totalmente. Este año yo que voy con Andy a veces a los colegios a captar jugadores, se ha notado muchísimo, mogollón de jugadores de diferentes colegios de Ourense se han ido anotando, incluso en la categoría sub-12, que es la que entreno yo como parte de los entrenadores, mogollón de niños de colegios que hemos ido visitando, el boca a boca, un niño que es el hijo, por ejemplo, el hijo de Abraham, que trae a 3 niños de su colegio, niños de 4 o 5 años. Esos niños, si siguen jugando, van a ser unas máquinas. Las categorías sub-14, sub-16, sub-18 son un triunfo. El año pasado teníamos, creo que, un equipo que no estaba al completo, no pudimos meterlos en liga. Este año teníamos a los 3 compitiendo. A veces es más difícil unos partidos que otros ir con todos los niños, pero tenerlos ya directamente es un triunfo para el club, porque el motivo de que no hubiéramos jugado la fase de ascenso el año pasado fue esas categorías inferiores. Sin ellas no hay rugby, ellos son el futuro de la cantera de Ourense. El año que viene creo que tenemos solamente a uno del equipo sub-18, que el resto son más pequeños. Y bueno, ese chaval ya ha venido a entrenar un par de veces con nosotros y la verdad es que tiene muchas ganas y se le ve con maneras. Lleva creo que un año y medio jugando y es un chaval bastante echado para adelante. Entonces, como la LIN tiene a 3 o 4 chavales que pasan del sub-18 al senior, nosotros poco a poco esperamos también tener eso en una ciudad como es Ourense, que es un poco más grande que la LIN. Muchos colegios, muchos niños a los que poder influir.
solamente que claro, siempre influye más el baloncesto o el fútbol, Todos los sitios temos entonces pues otro partido que competir. tener un pouco de rugby máis en Ourense sempre está bien. Pois ahora chegará a verdade, supoño que agora ven o máis difícil. Tío, decías, non hai que menospreciar esta liga, que houve que peleala, que houve que pelear cada partido, fora que fora tentador, pero que non chega esa fase de ascenso. Home, de principio, vos tes a ventaxe que xa sabedes contra quen, que Ferrol ainda ten que esperar un partido máis, pero vos sabedelo encima un rival que coñecemos todos, Belenos. A veces es peor. La Home, verdad, non, porque te puedes relajar, creo. te puedes relajar creyendo que Veremos acabó tercero de grupo en su momento, no, para nada, o sea, quizás un problema, un hándicap que podemos tener aquí los equipos gallegos, como comentaba antes, no quiero menospreciar a nadie, pero es que nos haría falta un poco más de competencia, ¿sabes? Llegar a esta fase de ascenso con más partidos duros, de más exigencia, que nos obligan más a sacar lo que tenemos dentro, ¿comprendes? Porque a pesar de que ha habido partidos también están complicados, ha habido otros partidos en los que al final pues, sí nos relajamos un poco, ¿sabes? Y aquí en fase de ascenso, no, aquí aparte no hay lugar al error, un fallo y estás para casa. Aprobaste o ano pasado con Ferrol, gañou ben a la única na ida, perdeu ali, sabemos que la única, ata o último partido, estuvo a punto de manterse na división de honor. Sí, la última jornada, ahí estamos, efectivamente. Entonces yo, no es que vaya a ir con miedo, porque yo creo que Ourense en estos momentos ha demostrado claramente que no debe tenerle miedo a nadie, tenemos equipo para ascender, pero hay que demostrarlo. Y repito, espero que no nos puedan los nervios, que no haya circunstancias externas por lesiones o sanciones o lo que sea, pero va a ser otra historia. O sea, vamos a pasar de la Liga, que repito, hemos tenido momentos mucho más dulces, a una fase de ascenso en la que sabes que si pierdes te vas fuera, lo cual añade un plus de presión, aparte en lo que los rivales son bastante complicados, que están en una situación que tú y van a ir a por todas, van a ir a morder. Entonces, bueno, no hay que despistarse en ningún momento, en los 160 minutos de cada fase. E que esta sí é agora unha liga curta, porque agora sí que non hai lugar á reacción, é dicir, quitando xa o típico dos vascos, agora o propio Belenos, o que poda quedar tamén o mellor de León, ou outro galego incluso, sabemos que va a ser complicado, e sobre todo iso, que é unha prácticamente liga de 3 xornadas, 6, nas que unha derrota te deixa fora. Sí, totalmente. Estos partidos yo creo que van a ser duros, pero en el club yo creemos que aunque perdamos un partido, vamos a poner todo en el juego. Al rival, si es que nos ganan, yo espero que no, el que nos gane le va a costar, porque Ourense yo creo que vamos a dar todo para conseguir ese ascenso, porque tenemos muchas ganas de ese ascenso. Y bueno, yo creo que el hecho de haber ganado la Liga, llevar una trayectoria de victorias, nos va a ayudar, por ejemplo, contra el primer partido, los primeros partidos que ellos vienen de perder esa fase de 3, entonces pues a lo mejor nos ayuda un poco más el hecho de llevar una trayectoria ya de un poco más de trabajo, más esfuerzo, pero no sé, yo nunca he jugado fuera de Galicia, lo único Ponferrada, porque había que jugar en el Bierzo, estaba en la Liga Gallega, y no sé mucho del rugby de fuera, entonces no sé cómo será. Ya decís vosotros conocido por vosotros, pero para mí son totalmente desconocidos. Pois xogaredes contra o Belenos, que vai ser ese primeiro rival, non sei se caemos no tópico todos os anos que os fortes son os vascos, ou realmente demostra a súa trayectoria. Ti que opinas? Se verá en su momento, si llegamos. De outra liga, te falas de ligas competidas, creo que pasa máis no caso vasco, incluso que este ano co Belenos, que tivo unha liga parece que máis relaxada. Sí, bueno, los equipos asturianos compiten en, para quien no lo sepa, en la Castellano-Leonesa, creo que el grupo 3, me parece, no recuerdo exactamente, y el campeón de grupo en ese momento fue León, o sea, ni siquiera es que lo hayan mejorado. El segundo incluso creo que había quedado Gijón y tercero Belenos, pero como luego la Federación Asturiana cuenta enfrentamientos entre ellos, pues bueno, mejor clasificado que era Belenos, por eso campeones asturianos. Lo de los vascos, te lo cantar, hasta que llegas allí no sabes lo que te enfrentas, repito, la única que es un equipo desconocido completamente, y a Ferrol dio el partido de vuelta, es que en la segunda parte Ferrol no tocó el campo de la única, no llegó, comprendes, entonces estas últimas semanas viendo así algunos resultados en la página de la Federación y bueno, los nombres claro, asustan, pero repito, los partidos hay que jugarlos, igual que ellos que nosotros tenemos que ir allí, ellos tienen que venir aquí, y nosotros en nuestra casa esperamos hacernos bastante fuertes. Piensa que la gente alaba mucho nuestro juego ofensivo, que hacemos puntos, ensayos, pero liga regular, hablo ahora de memoria, pero creo que 60 puntos en contra, que Ferrol creo que el doble, exactamente los números, pero por ahí anda.
O sea, y uno de nuestras claves es la defensa. Así que bueno, el que quiera ascender y nos toque, pues tener que ganarnos y demostrar que son mejores que nosotros, sean vascos, castellanos, asturianos o donde sean. Pois foi o ano, sen dúbida, do rugby ourensán, Keltia campeón en segunda, Ourense campeón en primeira. O ano que ven, oxalá, non coincidan, porque sería sinal de que vos ascendestes. Temos, por tanto, que pechar hoxe con resultados que antes non o facíamos, aunque fomos falando deles. Na final da Liga Galega, esa victoria comentada de Campus Ourense 42-7 ante de Ferrol. No partido de volta deixou a 0 Lalín a Fendetestas 0-35. En sub-18 Lalín caía na casa con Crat 8-50, un Crat que busca un título que xa non lle vai dar tempo despois dese inicio regular de Liga, mentres que Vigo si gañaron tamén a Ourense 0-91, por tanto tamén vai en pos desas posibilidades de título con Ingleses Pontevedra 20 para Ingleses, 36 para Pontevedra, bonos para os dous. Este resultado que sempre alegra dar, porque os dous equipos fixeron puntos bonos e por tanto foron a por os puntos, a por a victoria. Caso da sub-14, que tiven a fortuna de ver en vivo ese Ferrol Crat con 41-22, partido que demostra a boa saúde do noso rugby de base, e Campus Ourense 10, outra vez con puntos para todos, 36 para Vigo. Na división de honra masculina, pois, botaba o telón con un Vigo que perdía diante do Oviedo nun partido absolutamente trabado. De feito, Oviedo fixo 6 puntos, 2 golpes na primeira parte. Vigo non foi que demarcara ata a segunda, que marcaba Carlos de Cabo, e ao final, con un novo golpe de castigo, se pechaba para o equipo de Oviedo. Un Vigo que queda sexto, pero cuidado, porque é un partido de Durango aprazado, por tanto, podría ser sétimo nunha temporada sin moita pena nin gloria. En cambio, no caso do Crat, eu dicía a semana pasada que ainda podía aspirar a terceira praza, non podía, por tanto, de todos os xeitos, non podía entrar en playoff, entraba eses dous, caeu diante dun Eibar que se xogaba a vida, e creo que se notou ao final, que o Eibar apretou máis, gañou 22-24, mentes que o Crat tan só xogaba esa praza na que quedou finalmente a cuarta. Ese foi o repaso dunha xornada na que a partir de tocará falar de selección galega. Esta semana sai a lista para empezar a preparar a Galegos Cat Cup. Este ano toca desvexar, o ano pasado foi aquí, e toca tamén empezar a pensar xa nos equipos que nos van a representar. Diante temos o trofeo de campeón de Liga que corresponde merecidamente a Ourense, o trofeo Sumi que entregan despois de cada partido, que curiosamente esta semana, o vamos a contar con vos, Paco de Gades, non era para o xogador. Creo que tamén todo un detalle que non xa para o xogador, recoñecer ese traballo do resto, non? A Persi, que mucha gente no lo conoce, pero es uno de nuestros delegados junto con Argiz, una persona que lleva toda la temporada haciendo un trabajo maravilloso, que nos hace las infografías, los reportajes de prensa, las fotos, está continuamente con el equipo, nos acompaña en los viajes, preocupándose siempre. Es una de las personas que está organizando el viaje este fin de semana de Abril para ver la final de Copa, que la gente sepa que hay una final de Copa, que se vaya a un estadio, vamos, y que se merece ese trofeo tanto como cualquier otro, sin ninguna duda. Persi es una persona que ayuda mogollón al club y cada entrenamiento siempre llega y te pregunta qué tal estás. Es una cosa que todo el mundo agradece, siempre con una sonrisa en la cara, nos hace las fotografías, pero eso es una cosa secundaria. Tenerla ahí en el club es una gozada y es un placer tenerla ahí con nosotros. Xente como Carlos, que en todos os clubes temos algún deses, o noso curiosamente tamén algún deles chama Carlos, pero ao final é iso que só temos a ocasión de disfrutaros de dentro. De fora se nos ve turrar nas melés, se nos ve a algúns esquivar un placaxo, outros non somos capaces, pero esa xente tamén é a que fai rugby. Nos rematamos hoxe despedindo os compañeros de Ourense, antes tivemos os de Lalín. Durante todos estes programas nos que tivemos liga, aquí veu xente do equipo, de outro, defendéndose evidentemente. A partir de hoxe cambiaron as cousas. A partir de hoxe todos somos dos equipos, de Ferrol e de Ourense, porque todos queremos aos equipos que van representar o rugby galego, que son en definitiva os que van representarnos a todos. De feito, enfrontábanse Ourense e Ferrol esta semana, e estou seguro que calquera de Ourense agora mismo estará sendo de Ferrol cando xoga o seu partido, e calquera de Ferrol estará sendo de Ourense cando xoga o seu. Así que, grazas por representarlo, porque sei que o de facer ben. Grazas a todos por estar durante esta tempada. Seguiremos con Puxe Galicia durante o tempo que podamos para seguir contando que queda as categorías de base, a selección galega, a Copa e o que dé así esta fase de ascenso que esperamos culminar con 2 equipos máis en División de Honra B. Grazas, aos que estades aí tamén, grazas, boa noite, boa semana e bo rugby. Gracias.